Non é só leite, é moito máis. Son 365 madrugones ao ano. É unha vida de sacrificio. É loita. É non renderse e perseverar por algo do que estar orgulloso. E non dubidar aínda que as cousas póñense certo. É natureza. É tradición. É a vida de moita xente que cree nun xeito diferente de facer as cousas. Próxima vez que vexas unha botella como esta, pensa que non só é leite, é vida. En Calier entendemos que o teu traballo é moito máis que un traballo. Calier sempre contigo.